cebra. Mira como se move este corpiño. Como estamos, ó? Moi bons días. A min, nas poscotecas, como digo outro, dicíanme que bailaba moitísimo, que tiña moito ritmo. É verdad. Pero hoxe o ritmo traio na cociña. Como estamos, ó? Veña! Dalle un pouco un chisco de alegría á túa vida. A vida é maravillosa, pero tes que pensar que é maravillosa, senón non o é, E hoxe temos unha receita. Bueno, a ver se non me dades moitas lavazadas. A ver se non me dará moitas lavazadas, que a veces cando fago así un prato un pouco diferente das outras movidas, dis, aí pasaste un pouco, no? Vamos, dalle ese corpiño, que mira como estamos con hula hop. Eu creo que se lle dera o hula hop iba a ser buísmo, Buísmo de todo. Mira, aquí, hoxe, bacallau confeitado cun puré de coliflor, coa súa allada, coa súa cebola, é dicir, un bacalao con coliflor á galega, pero con ibanadas. Por qué? Porque imos facer unha cousa diferente. É unha receita que está sempre no noso Nadal, a nosa noite boa, pero na miña casa estivo presente todo o ano, porque gústanos moitísimo. E por iso, presento os ingredientes e despois comezamos a falar. Vaivos gustar moitísimo a receita doxe. Mira, por aquí, uns lombiños de bacallau bonitos e perfectos. Xa desalgados, vale? No punto de sal comprei no seu. Non os desalguei. Agora falaremos deso tamén. Un par de patacas. Temos por aquí un chile deshidratado precioso. Temos tamén por aquí allos. Teño pemento en pó. Teño un pouco de manteiga. Teño esa coliflor, esa cebola. Teño un chisco de caldo ca pataca que non sei se a dixen. Teño tamén algo de leite. O caldo é de peixe. E, por suposto, para confeitar, un chisco de aceite. E vamos pa diante con receitón hoxe que todo o mundo está pensando. Ui, como vais a ver eso? Moi bons días, Lidia. Vais a ver ben. Bons días, Iván. Ai, Dios mío, como me ven Lidia últimamente. Como ben? Ven guerreira, ven de Animal Print, ven como un leona. Animal Print, como controlas de moda, É como que, home, claro. Xa controlas máis que a min. Bueno, non sei, pero eu controlo de un pouco de todo porque leo moitísimas cosas. Son un formijo no cu. Cada cousa que teño na mão empezo a ler e pim pam. Outro día, como é, miña rapaza rise moito porque hai unha moda que é de crop top, que lle chaman. Crop top. Cuidado, que nivel de coñecemento de moda. Saberá alguén que é o crop top? Sabes aquí mo que me sona o crop top? Levar a barrijo ao aire. No, é pouco eso, non, pero a mí sóname as olas de baixa cocción, tal, que chamase tamén así, crop pot ou algo así. Eu digo, pero que estás comprando unha historia? Non te enteras, Iván, é unha moda, porque hai slim, moi finiño, hai tini... Bueno, crop top, Animal Print, hai de todo, na cociña tamén hai de todo. Mira, hoxe, ti vouche perguntar unha cousa xa así a partir de agora. Ti comes na casa noite boa bacallau con coliflor? Pois non. Xa fai moitos anos que se deixou de facer ese tipo de receita na miña casa. Eu creo que cando era pequena, sí. Pequena, pexindas pequena. Es unha rapaciña, por favor. Mirade, eu na miña casa hai algo que a meu pai lle gustaba, lle encantaba, e que miña nai... Sabes que sempre vos digo que hai cousas que che quedan pratos que son este clavábalo, este un pouco mellor, un pouco peor. Eu sempre fui un agradecido na cociña, verdad? Cada vez que me cociña eu digo, maravilloso. Inda que cando se me mandan pagar moito por aí fora, se non me gusta, digo, Digo, sí, tal, pero... Eu carto polo que vale, hai que tal. Se teño que pagar, pago, pero que este bo, que sexa boa a calidad, que este ben cociñado, ben mimado, vale? Eso tamén é importante. E miña nai todo o mima e fai un bacallau con coliflor moi espectacular. Pero neste caso, eu voulle dar unha reviravolta a esa receita, que ten unha allada, vai levar allo tamén, vai levar as súas cousas, pero imos facer, neste caso, en vez da coliflor que vai así posta, imos facer un puré. En vez de cocelo bacallau, ímolo confeitar. Vale. Que é confeitar? Neste caso, que hai moita xente que na casa pois igual non o sabe ou di, como se facía eso? Mira, collemos unha boa cantidade de aceite. Aceite que despois vamos a aproveitar. Polo tanto, xa estaba aí, xa estaba. Onde vai? Aí vai. O soldo de medio mes. Non, tranquilo, que estímulo a aproveitar. A máis xa baixou outro pouco, pero está caro, Pero sí que é verdad, aceite de boa calidad. Neste caso, para confeitar, un virxe extra ou polo menos un virxe suave e tal, pero que este aí, sobre todo, porque nutricionalmente tamén é moitísimo mellor, pero neste caso, imos meter unha peza tan bonita como ese bacallau, parece un pouco sen sentido común, non? Facer unha cousa que non sexa así. Mira, o que vou facer de primeiras, aquí hai moitos trucos. Aquí empeza
Aquí empeza unha chea de trucos que a xente se empezas a ler fliparíades, vale? Por qué? Confeitar non é outra cousa que sumerxir un produto en aceite, vale? Que diríamos se eu quero confeitar unha cenoria? Pódese facer, é unha pataca, pódese facer de todo. Aceite que non ferva. Un aceite que non ferva, bueno, agora falaremos. Que non ferva non, que está a unha temperatura controlada de entre 60 e 80 grados, e incluso menos, pero levaría máis tempo. Pero sí que non supoña que supere os 100 grados nunca, e sempre para baixo dos 80, mellor. E claro, aquí a xente dirá, xa está o iluminado do Iván pensando que confeitar, que meto o dedo para saber se está a 80. Vale, hai moitísimos trucos. De primeiras hai termómetros, que costan 7 ou 8 euros. E un pouco así, un pouco bo, costaría 40, máis ou menos. Vale, vou botar o aceite de primeira xa. O aceite todo aí. E vou mirar canto me enche o cu da ola, porque vou botar un pouquichiño máis. Vale, agora imos ir falando xa de cousas serias. E cando digo cousas serias, refínome. Vale, primeiro, que sí que é verdad que este aceite ímolo, non estou de vacilada, ímolo aproveitar despois, hoxe para facer despois unha pequena emulsión desa hallada con ese pemento en pó e facer unha cousa bonita aquí, pero vai sobrar aínda máis aceite, e como o aceite a graxa do bacallau que nos vai a soltar esa pel, esa xelatina, vai ir para baixo, pódese tamén despois coller o aceite de riba e facer para calquera ensalada, sobre todo porque non vai a fumegar. Claro, xo estou o que che ia dicir. Vale, pues é un aceite que podemos aproveitar porque non vai a estar queimado, non? Como confeitar, non superamos esa temperatura. Exactamente. Vai a xerarse esos compostos negativos de reutilizar. Exactamente, exactamente. Despois, isto é importante, porque ao final, se queimamos o aceite, aí xa facemos algo moi rariño. É algo que non temos que facer. Primeiro, porque non só xa non vai a confeitar, senón se vai a fritir, vale? Eso é importante. E isto vai empezar a coller un sabor moi tal. Cada vez fumega unha chisca de aceite nun wok, xa non é moi bo, pero lle botas a verdura rapidamente e quitas as temperaturas. Estás falando un pouco, pero se agora empezas a meter aquí moita temperatura, estraga o aceite de todo. Primeiro, a nivel nutricional, pero tamén de sabor, que tamén é importante. E agora, truquiños para que eu faga, eu pense como vou a confeitar na casa, vale? Hai por aí algunha xente que colle este aceite, eu teño o punto collido, vale? Mais ou menos vou mirando como fluctúa o aceite, incluso a cor, parece que cambia a súa densidade, as olas controloas e tal, e non preciso o termómetro, pero non pasaría nada un termómetro. Pero despois hai outro truco, que é coller un chisco de auga e botar unha pingueira de auga, así como conto agora, e cando esa auga empeza a facer unha pequena burbulla, é que está a 100 grados, vale? Mira, cando está a 100 grados, neste caso, imagínate, teño que apagar para que non siga subindo temperatura e esperar uns 10 minutos, vale? Para que baixe este nos 80. Que pasa aquí? Que se a miña ola, a miña pota, ten un cubo, un bo difusor, vai aguantar máis de 10 minutos ou 15, que non todas as potas... Claro, isto de maxia potaxa non existe, polo tanto, o máis importante para min é coller isto que vou facer eu agora, este par de allos e este chile deshidratado que teño que vai ir para aí así directamente. Non sei xa que diríamos, que este quente sin chegar a ferver. Sempre, xusto, que este sería a quente... medida. 80, 85 é máis ou menos o mesmo, porque se depois botamos 3 lombos ben bonitos dese bacallau, que vai pasar? Que vai baixar a temperatura de contado, isofacto. Entón, aquí, o que eu empezo a mirar é como está ese aceite. Eu sempre agora vou a estar falando con Lidia, con vos, pero mirando para o aceitiño como foi unha burbulla, por exemplo, no canto da pota, por dentro, porque eu vou vendo máis ou menos como está. Polo tanto, eso por un lado. Por outro lado, como vou meter estes dous allos xa aí, estamos falando dunha hallada, estamos falando dun bacallau galego, vale, o primeiro que vou facer tamén é ver como saltan estes allos. Cando empecen un pouco a saltar xa sei que podo apagar o lume. Entonces, é como sabes, na mina levabas un paxaro antes para ver se había algún gas e o paxaro morría, había que ir todo o mundo fora. Dicía, paxaro morre, saía a xente da mina. Pois isto é máis ou menos igual. Sí, levaban un paxariño unha xauliña, agora eso... Meu pobre. Claro, entón, como o aire empeza por fora, vale, que algunha historia, pois aí temos algo para facer esas cousas. O paxaro morría cando había un escape, unha fuga, unha movida así. Mirade, aquí. Isto empeza a moverse un pouquichiño, vale? Podía haber caído e tal, a moverse un pouquichiño que xa é ese aceite. Eu vou apagar, porque máis ou menos polo son e pola tal xa sei que está no seu sitio. Pero mira como fago, meto ese allo. Mirade que o allo, a ver se temos aquí xa a cámara ben posta e tal. Aí, que empeza como medio a subir e medio a toquetear. Mirade, aí está. Eu sei que ese allo está movéndose, non? Que está subindo, pero que non se pon tostado. Velo ti tamén, que non se tosta así de contado. Por qué? Porque o aceite non está quente. Se eso está a máis de 100 grados, bueno, primeiro fumearía. E despois unha cousa superimportante é que se poñería eso tostado inmediatamente. Agora, bacallau, mirade,
A pel ben bonita, que vai botar un montón de xelatina pa dentro. Mirade, acabo de apagar, por certo. Acabo de apagar porque non preciso absolutamente nada máis. Só tamén falamos deso. Hai que ter tino, veña, desta historia. Está vivo. Está vivo, Lidia. Mira, aí, eso é. Afundimos. Vou limpar ben esta culler e vou facer o seguinte. Mirade. Agora, quero que este no seu sitio e que empeza a facerse así. Como está apagado, e acabo de botar tal, eu calculo máis ou menos agora que estará sobre uns 80 grados e empeza a baixar. Se no caso de que isto, por exemplo, teña máis cantidad eu de bacallau, botaría máis aceite, vale? O sea, máis aceite evidentemente, pero sobre todo un pouco máis de calor. Volvería a encenderlo dentro de 5 minutos, pero este bacallau, tal cual está, sacando un pouco toda esa graxa por aí, en 6, 7 minutos, nada de 15, 20, nin 30, vai a estar feito, senón, ímelo mirar. Por lo tanto, eu vou deixar eso así, tranquilamente, vou no traer para aquí, controlando, con ese allo, con esa historia, vai quedar aí, fumigallando na súa historia. E collo rapidamente este chisco e isto porque vou a pelar, o sea, vou poñer esa pataca a cocer. Así que, aí tes, xa sabemos confeitar, Lidia, ou que? Sí, creo que estaba a pensar, si non me equivoco, que esta receita, o sea, do bacallau con coliflor non só é típica no Nadal en Galicia, creo que en Portugal tamén é unha comida típica que fan no Nadal. Escoita, en Portugal as patacas, o bacallau é típico de todas as maneiras. Sí, pero especialmente con coliflor e patacas, creo que tamén típico do Nadal. Para as fechas do Nadal, non? Vale, pode ser para esas datas. Eu o que sí que sei, e isto digo totalmente en serio, bueno, patacas lavadas, por certo, xa pa dentro, vale? Eu o que sí que sei, é que se poña aquí a ferver, é que o bacallau en Portugal, a brasa, o graso, chisco, dourado, con aceitunas, con olivas, as natas, increíble. Non natas, as natas tamén portuguesas que son os pasteliños, non. As masas folladas con esa crema pasteleira dentro, non. As natas que se fai, o bacalao as natas que se fai un pouco tal, que xa fixemos aquí, con pataca e con todo. Encántame a cultura do bacallau portugués. Por qué? Porque vas a calquer sitio e casi o sabe facer ben en todas partes. Sí, incluso no menudo do día máis simple. O máis simple, de 10 paviños, tes un bacallau allí increíble, vale. Mirade, entón, aquí agora que estamos a facer? Cocendo a pataca, vale? Pataca que temos que esperar. Cólleme a coliflor, por favor. E mira que a cousa eche ben xinxela. Temos a nata que vai coa manteiga que vai facer despois as averías desta auténtica coliflor. Vale, vou facer unha cousa. Que a coliflor agora non cheira, pero cando poñas a ferver sabes que ten un cheiro característico a coliflor, que moita xente lle resulta moi desagradable. Podes dicir unha cousa, vou interrumpirche un segundo. Cando eu sabía que había coliflor, cando chegaba do instituto, no portal xa o lía. Xa o lía. A ver, contanos. Que ti sabes por qué? O sea, porque crúa non cheira. Non, é certo. Bueno, ten un toque, eu sei tal, pero non cheira mal desa tal, si tes toda razón. O outro é, sabes a que me cheira a mí? A peido. A ovo bueno, según que peido. Bueno, si, obvio, a peido malulinte. A peido de ovo podre, non? Sí, mal, porque, mira, xustamente tamén chegas a falar sobre iso. Por que? A coliflor, a ver, que ten a coliflor de peculiar? Ten compostos sulfurados. Ti sabes, fuches algunha vez, seguramente, algún sitio que teña agua termal, como cheira agua termal. Totalmente, cheira a ovo podre. A azufre, non? Azufre, exacto. Pois resulta que a coliflor ten compostos sulfurados con azufre, igual que ten a auga termal. O sea, ten ese componente. Ten compostos sulfurados. Bueno, ten todo sentido, por eso así. Un deses compostos sulfurados, falamos del cando falamos do brócoli, que son os glicosinolatos, que son un tipo de compostos que nos axudan, son beneficiosos, están estudados contra a prevención do cancro, que falamos das crucíferas, non? Esta familia que ten este composto beneficioso. Que o brócoli, isto, por exemplo, tamén é da crucífera, esa, non? Claro. E que lle dá este composto sulfurado, ainda que ten ese efecto beneficioso, ese efecto prebiótico, pois é o que lle dá o azufre ese cheiro peculiar. E pasa na cocción porque estes glicosinolatos ca calor descompóñense en estes compostos volátiles que o que dá o cheiro. Por iso que canto máis cocidos, cas coccións máis longas cheira máis. E ca coccións máis curtas, como vapor, cheira menos. Que ben me ves a min cando falas destas cousas, primeiro porque vou facer unha cocción a vapor desto. Ole, que nin preparado, amigos. O sexa, claro, canto máis coces, máis ule. Sí, máis solta estes compostos volátiles. Eu xa non son, mira, isto sabémolo moitas veces, vale? Eu xa non son de cocer moitas cousas. A verdura gústame que trisque, o peixe gústame que este nese puntiño bonito de nacarado e tal, pero non este cocido demais. A miña carne gústame saltando, como que digo outro, cando vou a un restaurante, como querer o punto da carne? Vivo.
que este saltando. Gústame que este é unha codia por tal, pero pouco máis. Vale. Neste caso, o que imos facer nós, estamos esperando a que ferva un poquinho esa pataca non lle vamos a botar sal, nin lle vamos a botar nada. Pero sí que imos meter unha cousa, que é esta vaporeira, imos meter a esa cocción da coliflor, vou a meter aí. Por qué? Eu, a nivel gastronómico, sí que é certo que non o facía, déxame que quero limpar un pouco, esta está lavada, pero ten aquí unha cousiña que non me gusta nada. A nivel gastronómico, se a ti metes na auga, e despois vas a empegar esa auga, como facía a miña nai, que cocer todo xunto, como unha caldeirada de peixe, pero co bacallao, ca pataca, e con esa ceboliña que imos facer despois, pois é todo unha maravilla, vale? É perfecto. Pero neste caso, se o fago a vapor, a concentración de sabor vai ser moito maior, vale? E como vou a triturar despois con unha pataca que estou xuntando as dúas cousas única e exclusivamente para dar textura a ese puré despois e que quede ben así, ben chulo no prato, o que vou a facer é cocer isto ao vapor, que non sabía que era tal, pero é verdade que todo ese sabor non vai a traspasar a auga, vai se quedar aí arriba e coce perfectamente igual en 15 minutiños, ou 10, que é o mesmo que vai a levar esa pataca. Un pouco máis que o brócoli, pero claro, sí. Un pouco máis, sí. O brócoli vai de contado, en 5 minutiños está. Que pasa? A pataca con pel, esta é pequena, máis ou menos calculamos que en 15 minutiños pode estar. Polo tanto, nós o que facemos é coller toda esta historia e metela así. Como imos a puntear nós despois o como se chama? O puré? Pois xa ca sal, ca manteiga e con todo, ímolo meter por aí. Veña, vamos a facer unha cousa. Vamos a sacar isto por aquí, imos remexendo un pouco toda esta historia, lavando as tal, e que mo falábamos. Entón, pódese dicir, a ver se é certo que vou dicir agora, pódese dicir que se a coliflor ten un toque sulfurado como as augas termais, vale? Que hai moitas en Ourense, por aí, moitísimas, en Lugo tamén hai. En Caldas de Reis, que onde nacín. En Caldas de Reis tamén hai. Pódese dicir que eso cheira, a veces, a cando ti comes unha cousa e botas uns peidazos que meten medo para atrás, que di, parece que peinan a un, en plan, buh! Non os botes nunca nun ascensor. Hai que ser boa xente. Claro, os gases que produce a coliflor teñen dúas peculiaridades. Pero teñen azufre. Claro. O sea, os peidos teñen azufre. Os compostos azufrados, pois danlle o cheiro. Entonces é certo que se pose un mechero aí embaixo, fum, fan así un lanzallamas. Ou apagas o mecheiro tamén. Pero eso é co metano, non? Que fixo a proba e apagou o chisqueiro. Apagou o chisqueiro. Eu sei de algún que casi queima a pelambreira que tiña por aí, que fixo un lanzallamas así. Mira, eso, de rapaces moito mola descubrir. O metano, o azufre. Mira a cantidad de cousas que se meten aquí no noso ruxe-ruxe, é maravilloso. Mirade, aquí, antes de nada, o que facemos é botar isto. Teño as patacas aí, perfectas. Teño a miña coliflor aí tamén, que eses 15 minutos. Vou botando, mirade unha cousa. Agora algún animaliño, vale, dirá, que fai? Mira, ven aquí. Que fai? Xa neste punto, mirade isto. Mirade este bacallao. Mirade que tal. Vou volver a subilo. Mira. Estase empezando a romper. Cuidado que queima un pouquichiño, non tal. E despois, mirade unha cousa, compañeiros, enseñade aí. Ves esas gotiñas de graxa que están aí no fondo? Eso é o coláxeno. Eso despois vai nos axudar que flipas a que isto quede no seu sitio. Como do pil-pil, ou así. Exactamente, amiguiña, exactamente. Así que voulle botar unha quentada de 1 minuto exactamente, porque lle queda nada ese pouquiño que lle vou meter, porque mira, podo coller a tal, e deixame a cebola que imos quedar cortando. Así que 1 minuto máis de calor, nada máis, mentras limpo esta cebola, para facer despois unha pequena encebolada. Miña nai a esta receita sempre lle botaba cebola fritidiña, tal, así, nesa allada, así por riba. Entonces, eu estou facendo o mesmo prato que faz ti na túa casa, que fan todas as aboas, pero neste caso, meténdolle un par de puntos que ese puré, ese confeitado, que vai quedar maravilloso. Confeitado que, como vos dixen, foi unha das primeiras cousas que aprendín cando empecé a facer os cursos de cociña. Eu non tiña ni idea. Escoitara, pero nunca confeitara. É a cousa tan xinxela que se tes un produto como ese bacallao que xa imos a pagar, mirade, 1 minuto, porque empeza a facer un ruxe tamén, está totalmente mallado. Así que deixademe aquí, pelando nesta cebola, facendo unha xulianiña bonita para dentro de un chisquili-chasqui, que son 10 minutos que esperamos aquí, sacando tamén ese bacallao para que empece a repousar e non se nos pase demasiado, e voltamos para seguir cociñando. Pois é como che digo. Pois veña, que xa estamos aquí acabando nesa receita e con máis ou menos todo posto, Todo posto en riba da mesa. E unhas ganas de zampar. Como hai, mirade. Aquí, o que facemos é quitar esa pel
deixando que mornen un pouco para non reventar as maus, que iso é importante, e temos xa as patacas perfectamente listas. Recordamos que non é obrigatorio, pero o que pasa que hoxe o que estou a facer é algo maravilloso, que é como reinterpretar a receita de todos os galegos. Entón, podería levar solo a historia esa? Podería perfectamente levar só a coliflor. Pero esa pataquiña vai dar tamén un pouco de textura a ese puré, E se estamos a facer a coliflor máis tradicional, fervida, e chega o noso fillo repunante do instituto dicindo que mal cheira a casa. Son eu. Teño aquí un truco. Son eu. Mira que lista, como afía, Que truco tes? Botarlle un ácido ou auga de cocción como vinagre ou como limón inactiva estas sustancias que dicía que son os compostos volátiles que dan ese... Ou sexa, bueno, hoxe é verdad que como fixemos a historia da cocción... Espera. O tal, a ver, como dice, en plan, isto é así, sí? O leite na auga de cocción tamén, que moitas veces se emprega despois para facer o puré, tamén reduce, na auga de cocción, reduce ese cheiro. Leite ou vinagre ou limón, un ácido ou leite. Vale. Xa vira eu algunha vez iso de cocer a coliflor con leite. O do ácido non o escoitara, pero mira, é unha cousa ben sinxela. Un chorriño na auga xa estaría. Sí, diminúe, non quita todo. E se non, mira o que facemos. Meterlle un pouco de cocción ao vapor, e isto casi prácticamente non o limpo. Aquí non chega. Está perfectamente posta. Mirade, agora, outra cousa que quero que vexes. Leite e vinagre, flipo por colores, Flipo por colores. Mirade, isto é aceite que está no decantado, nada por el estilo, sí. Collín o allo, máis ese chile que fixen toda esa confeitada, ese bacallau está confeitado aí, evidentemente, e mirade, por favor, o pouso. Isto é maravilloso. Cando digo maravilloso é algo increíble. Esta graxa toda é o coláxeno desa pel do peixe, do bacallau. En serio, é tal cual iso, vale? Entón, mirade o que estou a facer agora. Evidentemente, o aceite vai para arriba e ten esa pequena emulsión. Isto despois xa é o pilpil de toda a vida. O que fago eu é o aceite de enriba, un chisquiño, vou no coller, mira que teño a tixola xa o lume, vou no coller así e vou facer unha cousa. Este vai para a emulsión xa directamente. E vou meter aquí a cebola. Viña, para dentro. Por qué? Porque xa che dixen antes que a cebola pochadiña con tal é o que levaba a miña nai. Entón, por suposto, a veces alguén bota algo de vinagre, é o final da cocción. Pero xa aprendín algo, Lidia. Encántame esas historias, encántame aprender todos os días. Aquí, o que teño é directamente o que vos digo, un pouco de cebola con ese aceite, evidentemente, que vos dixen. Imos empregar o aceite, ímolo aproveitar para todo. Collemo o pemento en pó, un chisco de sal, que lle vou botar eu aquí directamente, e xa estou empezando a afiar todas as elaboracións. Mirade, isto por aquí. Déxame coller un pouco esa culleriña pequena. Aquí, esta historia así. O aceite agora ben pequeniño para que eso se vaya a facer tranquilamente aí. Mirade. Maravilla do Señor. Este pequeno cor que nos dá, xa me di Galicia. Sabes que lía en algún sitio, e digo en serio, lía en algún sitio que isto era a sangue dun galego. Vale, como en plan poéticamente. Xunto co viño, non? Poéticamente falando, non? Vale, temos a cebola que imos pochala aquí con ese aceitiño ben bonito. Agora mirad o que hai. Veña, aceite ben pequeno, de feito, mirad o que fago. Collo ese lume máis pequeniño e que se vaya tamén medio a confeitar. Eso non tar con ese pemento, ese sal. Témolo. Agora, isto por aquí. Antes de nada, cólleme o trebello que teño aquí sempre eu. Isto vaime colocando que eu collo isto. Aquí o que imos facer é o seguinte. Mirade, collemos as patacas, vale? Patacas pa aquí. Metemos un par de pataquiñas, eso é. Eu creo que así vai che moi ben. Ben, collemos esa coliflor para dentro. Vale, mirade a textura da coliflor, mirade como corta. Tacatá. E simplemente facendo esa cocción ao vapor. Ao final está perfectamente que comentamos cocidiña. moitas veces que ao non ter contacto con auga non perde valor nutricional, conserva todo. E sabor tamén, non só nutricional, que isto é maravilloso, que aquí afiamos os dous. Bo pa todo, po sabor, a nivel nutricional, para todo, vale? Aquí, isto, se me sobra unha pouquiña, esa imola deixar por agora, vale? Deixa por ali. Aquí, directamente tamén, esa manteiga, vale? Mirad o que facemos, para dentro, manteiga para dentro, sen problema ningún. Un chisco de leite, por suposto. Veña, ponme eso 30 segundos no microondas. Caldo de peixe, mira o que estamos a facer,
Isto para aquí. Hai moita xente que se por exemplo, queres empregar un leite vegetal, tamén valería. Non pasaría absolutamente nada. Isto temos nós aquí, para seguir condimentando, aceitiño do bo, vale? 30 segundos e agora vou facer un pouco de maxia potaxa. Xa veredes o que é. Porque o máis interesante de todo isto é facer unha emulsión maravillosa. Teño os allos. Teño tamén ese chile deshidratado, esa cayena, ese tal como lle queras chamar, alongada, vale? E o que teño por aquí é despois facer unhas rebandas, eso é para empratar. O que vou facer é o seguinte tamén. Mira, isto para aquí. Vale, xa está, é un anaquiño de nada e está perfectamente listo. Cebola aí postiña, vale? Mirade. Que maravilla, Sangue dun galego, din. E o viño tinto que mancha os dentes tamén. Ese é o do Barrantes, o amigo de todo. Vale, entón, por aquí, aí sí que un chisco de sal, que non se me olvide, xa o vou meter agora, que despois ando falando con tanta xente que non me ve. Eu, entre Lidia, cos trucos todos os días, dándome trucos para todas partes. Eu meténdoos no miolo, porque despois, claro, eu quero saber. Isto non vai ou que? Eu estou desexando darlle un bocado a isto. Diña, perfecto. Home, claro. Aquí, se quero algo de caldo de peixe, tamén yo podería botar, pero polo de agora vai directamente ese sal. Mirade, ese sal por aquí. Con cebola é boa idea, A mí encantame iso. Quédome co... Escoita, porque ademais temos algo maravilloso, é o máis esencial de todos. Estamos a falar de que este aceite ten ese toque picantiño, ese toque do bacallao, e ten ese allo, sabe a allo, vale? E agora, vedes isto, se o fago todo para dentro, así, tal cual está, vale? E este chisco de auga quente, mirade, porque hai moita xente tal. De caldo. En este caso é caldo, vale? Perfecto. É un pouco de pemento en pó. Mirad o que vai pasar. A maxia do galego tamén. Veña, isto para aquí. Hai xente que diría, home, mellor os poucos, tal. Isto é como unha maionesa. Vale, facemos aquí, empezamos abaixo pouquiño. E quedome aquí, emulsionando un aceitazo espectacular co pil-pil que vai quedar espesiño, ca cebola feita, e nós, facer ruido, hai que meter eso tamén aí. Ti sabes meterlle o barallete así? Malo será. Malo será, non, facemos aí, bule pa dentro e fai ruido pa todo o mundo. Ai, home, veña que nos vemos, chisquilichasqui, montamos, estamos! Hoxe cociñamos bacallao confeitado con puré de coliflor e emulsión de allada. Comezamos poñendo aceite nunha tarteira cun chile vermello e un par de dentes de allos laminados, esperando acadar unha temperatura media para meter os anacos de bacallao e confeitar uns 7 minutos. Ao mesmo tempo que cocemos unhas patacas e poñemos unha vaporeira por riba para facer a coliflor, cociñando ata o punto perfecto. Por outra banda, picamos a cebola para fritir no aceite onde confeitamos previamente o bacallao, xunto co pemento doce. E mentres, trituramos as patacas xa cocidas xunto coa coliflor, cunha pouca manteiga, leite e sal, ata conseguir o puré perfecto. Agora, poñemos o aceite sobrante, aproveitando tamén o coláxeno do bacallao que xunto cun pouco de caldo morno e pemento doce, trituraremos ata conseguir espesar un pouco o conxunto. Unha receita tradicional cun par de toques para sacarche un sorriso e comezar a papar. Veña! Vaya maravilla! Vaya pintaza, como di Lidia. Escoita, hoxe bacallao confeitado. Un puré desa coliflor, xa estamos meténdonos nunha receita das de verdad. Un chisquiño dese allo, un pouco de cebola. Tira pa diante, mételle ben o dente, que isto está para mollar pan. Esa ceboliña e todo xunto fai desto un bocado digno do Estache Bo. Aburiño!